Preocupación entre os veciños de Barbadás por varios incendios supostamente provocados no barrio do Regueiro. Dende 2020 contabilizan polo menos 7. Acontecen sempre de madrugada e cun mesmo modus operandi, provocando antes outro incendio a xeito de distracción. O incendio deste colector, que afectou tamén a un coche, foi o primeiro sinal de aviso que recibiron os servizos de emerxencia na madrugada do martes. Queimaron aquí un contenedor para despistar aos bomberos que acudiran primeiro aquí e despois acudiran aquí, pero queimaron a outra vivenda. Chamamos aquí o veciño, eran as 4:30, bueno, xa estaba ardendo a casa, xa estaba media queimada, xa estaba a Protección Civil. Enteréme despois do contenedor, pero bueno, xa non é a primeira vez. Desta volta as lapas provocaron importantes danos nesta vivenda deshabitada situada no centro do barrio do Regueiro. Todo apunta a que se trata dun lume provocado. O mesmo modus operandi, casi se repite a circunstancia de que primeiro hai un primeiro incendio, valga a redundancia, de distracción, por decirlo desa maneira, e despois un incendio nun inmueble deshabitado. No interior son inmobles que teñen acceso fácil e escondido. O non ter suministro eléctrico, non haber actividade humana, evidentemente non con total certeza, pero sí que no 99% provocado. A pegada de outros lumes faise visible nunha casa a escasos metros da que ardeu agora. Dende a pandemia teñen rexistrado polo menos 7 incendios, 4 deles en vivendas. Varias casas, foi un coches, foron varios contenedores. Ora van pasar uns meses, despreocupámonos, pero de repente volvemos á mesma. Temos preocupación, vamos ter. Estábamos preocupados e con isto de ayer, antes de ayer, 8 máis. O momento só son daños materiais, pero bueno, pode que algún día prendan ou prenda nunha casa habitada e haya xente e haya unha desgracia maior. Preocupación que levou a moitos a instalar alarmas ou mesmo cámaras. Dende o Concello recoñecen que hai varios veciños conflictivos. Digamos que hai xente socialmente inadaptada que genera eses problemas de convivencia. Está nas maus das forzas de corpo de seguridade, que isto non é fácil de investigar porque sempre se suceden estes feitos de madrugada. Xa solicitaron ás forzas de seguridade que se incremente a vixilancia na zona.